O Sondo Motor foi o protagonista esta fin de semana co Rally da Ulloa, unha proba que puntuaba para o Campeonato Galego, último rally da tempada, en a que prácticamente se decidían todas as copas. A proba tiña este ano a novidade do formato. Os participantes deron tres pasadas a dous únicos tramos. Está se facendo moi difícil porque entre que chove non chove, e a temperatura que fai non deixa de que se seque a carretera, co cual é moi complicado para os pilotos elixir os pneumáticos os que veñen, e iso está facendo moi dificultoso, sobre todo es varía bastantes curvas, pero bueno, é un dos alicientes do rally, se non é complicado non sería un rally, sería un circuito, así que entendo que para centos espectadores estarán disfrutando. Centos de persoas encheron as estradas para gozar dun deporte xenreiro na comunidade galega. Algúns deles, por certo, do máis preparado. Hombre, un rally hai que vir sempre equipado. O que é silla, slang, pantalón cómodo, un rally hai que vir, eu disfruto, gústame, é bonito para mí un rally. Isto xa leva tempo facéndose, penso que non ten que deixar de facerse. É unha cousa que nos ven para todos, vamos. É unha cousa moi boa. Xa. E que este mella xa ten novos proxectos de piloto. Gustamos rallies, nos gustaríame moito correr nos rallies, non é peligroso. As probas transcorreron sen incidentes de accidentes de gravidade, aínda que algúns afeccionados implicados na carreira levárono con máis nervios dos usuais. Uf, ben, gustalle a eles e lévalo así. Poste nervioso, pero bueno, lévalo, gustalle, acabache gustando tamén a ti, que non lle pase nada. Si rompe, polo menos, que rompa o coche, pero non el. O piloto Alberto Meira alzouse coa vitoria nunha xornada na que tamén acadou o campeonato galego. Un rally tranquilo e, bueno, intentar chegar á noite, cuidar o coche o máximo posible e disfrutar o título que outro día non pudemos celebrarlo. Hai que chegar á meta para celebrarlo. O título por todo o grande e a noite facer festa rachada e medida. O noveno rally comarca da Ulloa contou co patrocinio principal da Deputación de Lugo, cunha chega de 24.000 euros que contribuíron a dinamizar a comarca.